estar nesta estación que, como o seu director acaba de describir, pois forma parte, sin ninguna dúbida, da nosa aposta pola calidade, da nosa aposta polos produtos de calidade de Galicia, da nosa aposta, en definitiva, pola nosa terra, porque só aquel que se sinta orgulloso da súa terra pode vendela, pode facer proselitismo dela,